As xogadoras do Club Baloncesto Valdelemos anotáronse un novo tanto nesta tempada. Tiñamos unha necesidade bastante considerable, pois o club leva moitos anos que non tiña equipos femeninos. Desde fai un tempo conseguimos ter a día de hoxe tanto infantil femenino como cadete femenino, e bueno, tiñamos problemas serios pa equipalas. Agora, as xogadoras das categorías cadete e infantil estrean este novo equipamento grazas á chega de 7.000 euros que vende facerlles a Deputación. Isto supón un importante impulso para o baloncesto feminino da comarca. Antes tiñamos que usar as equipacións dos nenos que xogaron antes que nós, evidentemente quedaban moi grandes. Agora é moito máis práctico ter as nosas equipacións, ademais elas teñen tamén equipacións e poden xogar con nós. Agora temos a mesma e podemos xogar con elas. A presidenta do club, acompañada do alcalde da cidade do Cabe e o presidente da Deputación, presentaron o novo material deportivo no pabillón do Río Cabe. O rexedor local destacou o gran labor que fai o club polo deporte base. Este ano mesmo incrementamos o 25% o presuposto que había para axudas a clubes, pero sempre é insuficiente e, polo tanto, botamos man ou axudamos a xestionar cos clubes axudas de outras entidades, como é o caso da Diputación. Aproveitando os adestramentos das categorías máis pequenas, os dirixentes atreveronse a sair á cancha e marcarse algún que outro tiro a cesta. Ojalá salga algunha Maia Valdemoro, ojalá salga algún xogador importante de Monforte que poida ir para outros clubs, pero creo que o importante é que estes rapaces estén aquí, que non estén nas casas, que non estén na rúa. O Club Valdelemos conta cun total de 80 rapaces e rapazas en 6 categorías que compiten na Liga da Comarca de Lemos e Ourense.